e a todos os usuarios do Servicio Galego de Saúde en relación cun seguro público sanitario. En menos de 45 días unha proba diagnóstica e en menos de 60 días unha intervención quirúrxica, unha receta gratis para os nenos que teñen que consumir medicamentos crónicos e unha infraestructura axeitada para esta gran área sanitaria que ten máis de 100.000 persoas en lista de espera esperando.